Yo sabré de forma oficial, é a miña primeira visita como presidente da Deputación, e desta primeira visita xurdirán colaboracións que afectarán a todos os veciños da Sarria. Espero que sea a primeira de moitas visitas, e o primordial que salgan moitas máis colaboracións co Concello para poder mellorar a calidade de vida de todos os veciños da Sarria. Unha aperta, un saludo.